Noia prepárase para vivir unha nova edición da súa emblemática mostra de curtas que se celebrará do 12 ao 22 de novembro. A cita, que cumpre 26 anos, converteuse nun referente internacional para o cine e o audiovisual galego. A Vila de Noia volverá a coller cine de calidade, cunha programación chea de emocións, aprendizaxe e encontros entre xeracións. O evento, que arranca en menos de 2 semanas, espera miles de asistentes, con actividades para todo tipo de públicos e unha especial atención aos máis novos. Un dos momentos máis esperados serán as proxeccións do Curta Cativa, onde máis de 3.000 nenos descubrirán a maxia do cine como ferramenta educativa. Pola pantalla, as novas xeracións vivirán o poder das historias e algúns poderán dar os seus primeiros pasos no mundo do audiovisual. Hoxe presentamos a 26ª edición da Mostra de Curtas de Noia, que este ano terá un papel predominante, digamos que o ámbito local, a través da Curta Cativa, onde van a participar 3.000 nenos e nenas de todos os colexios daqui da comarca e tamén, por suposto, de Noia. A programación deste ano inclúe o ciclo Arredor das Curtas, entre o 14 e o 16 de novembro, cunha serie de charlas e obradoiros para profesionais e estudantes. Entre os invitados expertos como Juancho Álvarez de Goso Producciones, que falará sobre a intelixencia artificial no cine, ou Álex Agüera, que compartirá os segredos detrás dos videoclips. O festival tamén traerá a Noia unha dose de identidade local coa sección Cousas de aquí, proxeccións que amosan o cine feito en casa, con obras como Serafín el Castañero, que traspasan as fronteiras da vila e nos amosan a nosa cultura dende a proximidade. Creemos, estamos convencidos de que é unha oportunidade única para vivir o mundo do cine aquí en Noia, para seguir consolidando a mostra de curtas, para seguir impulsándoa e seguir transformándoa un ano máis. Un dos grandes momentos da mostra será o Premier de Rondallas, que se proxectará o 15 de novembro cun elenco cheo de grandes nomes. Unha estrea que promete emocións fortes e a unión do cinema profesional co espírito acolledor de Noia. Tamén haberá espazo para as mellores curtas do panorama internacional, que competirán na sección oficial por un dos premios máis desexados do festival. Non faltarán tampouco as xiras de Noia Plató Natural, que levantarán aos asistentes a visitar os escenarios onde se rodaron algunhas das mellores producións. Un percorrido que mostrará a vila como verdadeiro plato do cine que é. Dende a Concellería de Cultura e dende a Concellería de Festexos que compartimos este evento e o levamos a cabo, pois desexamos que participe o maior número de xente posible e que nos visite xente a Noia para un pouco disfrutar desta mostra de curtas que xa está absolutamente consolidada no panorama cinematográfico español. Entonces, convidamos a participar nesta edición como non pode ser de outro xeito. A 26ª Mostra de Curtas Vila de Noia pecharase o 22 de novembro cunha gran gala de clausura, chea de homenaxes, premios e recordos de 26 anos facendo historia no audiovisual galego.